entramos de cheo nesta fase final, neste minuto final, hoxe da man do amigo Tono de Fene, que subiu o quinto chance e ben disposto a levar o bote. E se vos, como amigo Tono, tamén queredes vir participar o Atrápame, xa sabedes, tedes que marcar o 618-388-087. Manades unha mensaxe e aquí agardamos por vos. Hoxe o bote está en 31.000 euros. Tono, case nada. Bonita cifra. Hermosa tarde que nos quedaría se pechamos así o programa levando o bote. Como sabes, basta enfrontar a 5 preguntas neste minuto final e por cada unha das que conteste ben levará 100 euros. Se consigue o pleno de respostas, levaría o bote. E faremos unha pregunta por cada categoría. Xogamos con 5, como sempre, e hoxe esas 5 categorías son as que aí ves: galegos, países, froitas, títulos e concellos. 60 segundos por diante e se cravas o pleno, 31.000 euros que van para Fene. Tono. Firmamos, Imos aló. Veña, moita sorte. E tempo. Galegos. Que escritor galego foi proposto varias veces ao Nobel dende 1999? Paso. Países. En que país naceu o ciclista Lance Armstrong? Estados Unidos. É correcto. Froitas. Cal é o nome do deserto de Granada? O nome do deserto de Granada? Sí. Paso. Paramos o tempo, pois. Collemos un chisquiño de aire e, bueno, primeiro acerto conseguido, que é o importante, Tono. Demos aí con Estados Unidos, país onde naceu Lance Armstrong. Temos por diante títulos e concellos. Veremos o que hai nesas categorías. O que é seguro é que buscaremos de novo en galegos un escritor proposto varias veces ao Premio Nobel dende o ano 99, escritor galego. E en froitas temos que buscar ese deserto de Granada. Como se chama? Temos tempo abondo, 37 segundos por diante. Continuamos, Tono. Dale. Sí. Dale. Pois veña, concentración e tempo. Títulos. Que Illa de Galicia dá título e foi localización dunha película de 2025. A da Toxa. Non é correcto. Concellos. Cal é o concello da provincia da Coruña con menor poboación? Repítesme, por favor. Sí, concello da provincia da Coruña con menor poboación. Fene. Paramos o tempo. 18 segundos, non nos despistemos, que ainda temos moitas que contestar. A esta categoría, a de concellos, podemos voltar e repítoche para que che quede aí ben clariño. Concello da provincia da Coruña con menor poboación. Cal é o que ten menos habitantes de todos os concellos da provincia da Coruña? Seguro que tes aí un par deles na cabeza. Vaimos soltando cando chegue a categoría. Volveremos a buscar ese escritor galego proposto ao Nobel varias veces. En títulos, recordoche que buscamos unha illa, título dunha película e aparte localización dun filme de 2025. Pensa en illas galegas que fosen títulos de película. Temos 18 segundos por diante e a continuación vouche preguntar por esa categoría de galegos. Prepárate para pasar ou para respostar. Imos, Tono. Imos. Pois veña, concentración e tempo. Non é correcto. Galegos. Escritor galego proposto ao Nobel. Paso. Imos con froitas. Nome do deserto de Granada? Granada. Non é correcto. Títulos. Que illa de Galicia dá título e foi localización dunha película de 2025? Ons. Ons non é correcto. Concellos. Aí, ata aquí. Tempo. Ata aquí este minuto final. Para Tono, faltounos en concellos. Ese concello da provincia da Coruña menos poboado son as Somozas, apenas pasa 2.000 habitantes. En títulos era a illa de San Simón, a que buscábamos. O deserto de Granada chámase Gorafe e en galegos era Xosé Luis Méndez Ferrín, o escritor que fora proposto ao Nobel varias veces. Iso sí, non nos esquecemos dese acerto, eses 100 euriños que soben o marcador do amigo Tono. Celebrámolo. E mañá moito ollo que xogaremos cun bote inda máis gordiño. Teremos 31.300 euros no bote. O de vos non o perdí, Contamos con vos. Ata a festa.